Imos de pesca. Seguro que se vos pregunto que isto non tedes nin idea. Pero é a larva dun bicho que coñecedes ben. Ajá, o percebe. Este animal é un crustáceo con forma de uña e divídese en tres partes. O pé, onde está a parte que se come, a uña protexida por varias placas, e os cirros, uns filamentos que bota fora para apañar as presas. O percebe non ten ollos, é hermafrodita, que non é macho nin femia, vaya, senón as dúas cousas á vez. Precisa do sol para medrar, e vive pegado a rochas onde o mar bate con máis forza, o que fai que sexe sumamente perigoso apañalos. Os que se dedican a esta tarefa son os percebeiros. Levan sempre unha rasqueta, para separar os percebes das rochas, unha bolsa atada á cintura para gardar os percebes que vai apañando, e un traxe de neopreno, que lle permite non pasar frío, ter axilidade para moverse polas rochas e incluso flotar no caso de caer ao mar. Ata a década dos 60, os percebeiros non empregaban neopreno e traballaban sós, amarrados cunha corda, polo que o seu traballo era aínda máis perigoso. Hoxe van en grupo, e mentras uns se encargan de coller os percebes nas rochas, os outros agardan nunha lancha para recollelos e rescatalos no caso de que fora necesario. Para evitar que os percebes se esgoten, os percebeiros traballan por zonas. Cando rematan nunha zona e xa só quedan percebes cativos, deixan a descansar dous ou tres meses e agardan a que os percebes volvan a medrar. Para sacalo do mar, o percebe debe ter un tamaño mínimo de 1,5 cm. E onde mellores percebes hai, é nas costas onde máis bate o mar, como nas illas de Sálvora, Cíes, Sisargas, Muxía, o Roncudo, en Cabo Ortegal ou na costa da Vela. Tamén os hai en Cantabria e País Vasco, ou nas costas doutros países como Francia, Portugal ou Marrocos. Pero os mellores son os galegos, claro. Para preparalos non fai falta moita cousa. Unha folla de loureiro, un fervor, un pano enriba para que non perdan a humidade... E listo. Ala, deixo vos, que vou comer uns percebiños.